Ola, iniciamos unha serie de videotutoriais referidos ao recibo de salarios, a nómina. Como o movimento se demostra andando, para coñecer ben a nómina, o mellor que podemos facer son exercicios. Cumprimentar nóminas con casos prácticos. Pero bueno, antes de empezar, é conveniente coñecer o recibo de salarios, ainda que sea un pouco por riba. Hai un modelo oficial de recibo de salarios aprobado polo Ministerio de Emprego e Seguridade Social e que acaba de ser modificado en, en novembro deste ano. Unha modificación que non ten demasiada importancia, pero que vamos a comprobar agora. Este é o recibo oficial de salarios. Vedes, empezamos vendo o encabezado. Estes son os datos mínimos que debe conter o encabezado. Isto non significa que nunha nómina non podamos poñer outros. Por exemplo, aquí non aparece a antigüedade do traballador na empresa, que podería ser interesante que aparecese, pero sí que aparecen os datos mínimos. O nome e domicilio da empresa e código e conta de cotización, o número da Seguridade Social da empresa e os datos do traballador, nome, NIF e número de afiliación social. O seu grupo profesional que aparece no convenio colectivo e o grupo de cotización. O grupo de cotización son os que aparecen nas tabuas que se publican todos os anos na Lei de Presupostos Xerais do Estado, coas bases mínimas e máximas aplicables a cada categoría profesional. Aquí están as 11 categorías profesionais. Temos que establecer, ou temos que indicar na nómina en que grupo de cotización está o traballador. Bueno, o encabezado non plantexa ningún problema. O período de liquidación e o rango de fechas ao que está referido o recibo de salarios. Por exemplo, no mes que estamos, en decembro de 2014, na nómina de decembro de 2014, o período de liquidación sería do 1 de decembro a o 31 de decembro de 2014. Total días. Aquí temos o primeiro problema. Bueno, curiosidade, en fin. Cantos días ten decembro? Do 1 de decembro ao 31 de decembro son, obviamente, 31 días. Sin embargo, en total días imos poñer 30. E se a nómina fose a nómina de febreiro, do 1 de febreiro ao 28 de febreiro, son 28 días. Pero, en total días, poñeremos 30. Todos os meses, a efectos das nóminas, teñen 30 días. Só hai dúas situacións, bueno, se queredes tres situacións, no que aquí en total días poñeremos unha cantidade diferente a 30. Atención. Nos meses en que iniciamos a actividade profesional, é dicir, no mes en que contratamos ao traballador, aquí sí que se indicarán exactamente o número de días traballados nese mes. Por exemplo, se contratamos a un traballador o día 31 de decembro, o período de liquidación sería del 31 de decembro ao 31 de decembro de 2015. Total días 1. Aí non poñemos 30. No caso do mes en que o traballador deixa de prestar servizos, estamos na mesma circunstancia. Se un traballador deixou a empresa polo motivo que fose o día 7 de decembro, pagaríamoslle do 1 de decembro ao 7 de decembro, total días 7. Vale. E
aqueles traballadores que teñen establecido o seu salario en euros día, aqueles traballadores con salario diario, nese caso, o total días si serán os días exactos do mes. Un traballador que ten establecido o seu salario en euros día, no mes de decembro deste ano, o seu período de liquidación do 1 ao 31 de decembro, total días 31. E en febreiro, do 1 ao 28 de febreiro, total días 28. Só para o caso dos traballadores que teñan establecido o importe do seu salario en euros día. Non é o máis habitual, pero si os hai. Nos casos dos peóns da construción, por exemplo, teñen establecido o seu salario en euros día. Nese caso, nas súas nóminas, o total de días incluirá os días naturais do mes de que se trate. 31, 30 ou 28 ou 29 nos anos bisestos. Bueno, listo. Primeira pequena dificultade, temos que recordar isto. A continuación temos os devengos, é dicir, as cantidades que vamos a recibir, que se dividen en dúas: percepcións salariais, percepcións non salariais. Percepcións salariais son aquelas cantidades que cobramos polo traballo que facemos. Págasenos por traballar. Entón, esas son as percepcións salariais. As percepcións non salariais son cantidades que recibimos non polo noso traballo, sino por outras circunstancias. Pois porque tivemos algún gasto por culpa da empresa, tivemos que desplazarnos, por exemplo, e nos pagaron unhas dietas, aí non nos están pagando o traballo, nos están resarcindo dun gasto, nos están pagando o que se chama unha indemnización ou un suplido. As prestacións e indemnizacións da Seguridade Social, é dicir, unha indemnización por despido, non é algo que esteamos recibindo por traballar, sino porque somos despedidos, non é unha percepción salarial, polo tanto está incluída en este punto 2 das nóminas. Hai algunha diferencia aparte da súa ubicación entre estes conceptos? Bueno, esta diferenciación era moi importante ata a última reforma laboral. E era moi importante porque os conceptos que aparecían nesta segunda parte da nómina, as percepcións non salariales, non se tiñan en conta para o cómputo, para o cálculo das bases de cotización. Entón, nós, cando íamos calcular as bases de cotización, simplemente acudíamos a esta primeira parte, as percepcións salariais. Todo o que tiñamos nesta segunda parte, percepcións non salariais, non tiñamos en conta para o cálculo da base de cotización. Ben, coa reforma laboral isto cambiou. E agora hai percepcións non salariais que sí cotizan a Seguridade Social. Entón temos que ter moi claro agora a diferenciación xa non vai a ser entre percepcións salariais e percepcións non salariais, senón entre conceptos computables e conceptos non computables. Estou falando do cálculo das bases de cotización á Seguridade Social. Temos que ter claro todo aquilo que integran esa base de cotización. Aínda que é máis fácil saber aquilo que non se computa para o cálculo da base de cotización. E o que non se computa para o cálculo da base de cotización son os gastos de locomoción, o sea, aquelas cantidades que a empresa nos vai a pagar, nos resarce polos gastos que tivemos por desplazarnos a causa do noso traballo a un municipio distinto do da nosa residencia habitual. Eses gastos de locomoción non se computan a hora de calcular a base de cotización, tampouco as dietas por manutención e estancia. Non se computan tampouco as prestacións
da Seguridade Social, é dicir, cando estamos de baixa por enfermidade, imos recibir a prestación por incapacidade temporal. Esas prestacións non se computan para o cálculo das bases de cotización. As axudas para a formación dos traballadores tampouco se computan, e indemnizacións por despido ou falecemento. Bueno, estes conceptos excluídos de cotización están nos apuntes da plataforma. Son poucos, témolos ali, deberíamos coñecelos todos. Bueno, sigamos entón coa estrutura do recibo de salarios. Temos, por un lado, os devengos. Recordamos, os devengos, que son as cantidades que cobramos, unhas polo traballo que realizamos, outras por percepcións non salariales, que inclúen os gastos, o resarcimento dos gastos que tivo os traballadores máis as prestacións e indemnizacións da Seguridade Social, e a suma destas percepcións salariais e non salariais, a suma de todos estes devengos, é o que coñecemos como salario bruto. O salario bruto, aquela cantidade que deberíamos cobrar, pero que non vamos a cobrar porque a esa cantidade hai que restarlle as deduccións. E as deduccións fundamentalmente son dúas: a cuota obreira á Seguridade Social, as aportacións do traballador á Seguridade Social que o empresario nos detrae das nóminas, e a retención polo imposto sobre a renda das persoas físicas. Esas son as dúas deduccións máis importantes, as que vamos a ver. Tamén existen os anticipos. Se a empresa nos adiantou cartos pola nómina dun mes concreto, no momento en que vayamos a cobrar esa nómina, obviamente nos deducirá eses anticipos. Bueno, entón, quedámonos con estas dúas, que son as importantes. A aportación do traballador á Seguridade Social, son as cantidades que paga o traballador para ter dereito despois ás prestacións da Seguridade Social, a asistencia sanitaria, a xubilación, o desemprego, a formación. E, por outro lado, as cantidades que temos que adiantar a Facenda Pública en concepto de retención do imposto sobre a renda das persoas físicas. Estas dúas deduccións se sumarían aquí, total a deducir, que se restará do total de vengado. Total de vengado menos as deduccións nos dá o salario neto, o salario líquido, que é a cantidade que finalmente cobrará o traballador. Cando o empresario entrega a nómina ao traballador, este ten que asinar o recibi. Cando o pago das nóminas se fai por transferencia, non é necesario asinar un recibi. Pero se nos estivesen entregando un sobre, nós deberíamos asinar que estamos recibindo a cantidade. Bueno, este modelo, que é o modelo oficial, pode ser substituído por acordo entre empresarios e traballadores por outro tipo de modelos que normalmente son máis utilizados e que son os que se obteñen dos programas de nóminas que veremos máis adiante. O que vamos a empezar a facer agora é a cumplimentar nóminas. É a maneira mellor de aprender a traballar con este impreso. De acordo? O que vamos a facer a continuación será xa o primeiro exercicio.